Achégase o día da Pascua, data na que os padriños agasallan os seus afillados cunha rosca. Na nova campaña de Semana Santa, a Asociación de Comerciantes Zona Berta de Vilagarcía vístese de padriño e agasallará con 500 roscas aos seus clientes. Esta campaña, que nosotros titulamos Porque somos os teus padriños, a rosca de Zona Berta ten premio. É unha campaña que queremos facer para fidelizar as compras, sobre todo as compras directas, nesta Semana Santa. Todas aquelas persoas que merquen nos establecementos de Zona Berta co tique de compra poderán recoller a súa rosquiña na calle Castelao o sábado 20. Os tickets entregaránse polas compras realizadas nos establecementos asociados do 12 ao 20 de abril, pero o agasallo só estará disponible para os 500 primeiros que acudan o día 20 á panadería Vítor Cordo. Ademais, dentro das roscas haberá 18 vales de desconto de diferente valor, dende os 10 ata os 100 euros. Nesas roscas vamos a meter uns premios que son 500 euros en vales compra repartidos en 10 premios de 10 euros, 5 de 20, 2 de 50 e un premio de 100 euros. Estos premios van a consistir en vales compra para mercar nos comercios de Zona Berta e se poden canxear aquí na asociación. Tras as vendas das anteriores campañas e dos últimos anos en Semana Santa, a asociación espera unha boa resposta dos clientes. A ver, a época de Pascua, a verdade, pues, non só por Pascua, tamén en tema de Ramos e todo isto, é un feito que fai, pues, digamos, movimento sobre todo no tema de roupa infantil, textil, calzado, ese tema. A verdade é que, tamén pues bueno, alimentación, todo este tema é bastante importante para nós, non? Entón, todas as campañas que se fagan e todos digamos, os festivos e todo isto sempre influyen nas compras do comercio local. A iniciativa deste ano é unha novidade nunca feita antes por Zona Berta e que pon en valor o seu eslogan "As vendas en Zona Berta sempre teñen premio".